Na comarca do Barbanza chegamos á Pobra do Caramiñal. Aquí atopamos unha casa feita de madeira reciclada das mesmas bateas que hoxe compoñen a paisaxe que a rodea. Esta construcción, única no mundo, é a vivenda do boirense Iñaki Leite. Bos días, Iñaki. Hola, bos días, que tal? Como estás? Moi ben. A intención das escaleiras neste caso foi co espesor e co material, que esta é unha escaleira na que ti estás invitado a subir, é unha escaleira forte, mentras que a escaleira de aceiro é de solamente 4 milímetros, esa é unha escaleira máis privada. Entonces eu entrego o corazón da casa, pero esa é a parte máis privada, non? Non estás tan invitado. Subir, non? Sí, bueno, poderé subir hoxe, pero normalmente a xente non sube porque para a nosa habitación é máis privada esa zona, non? Que temos aquí, Iñaki? Bueno, este é o espacio principal da casa. O primeiro que fago ao chegar a casa é vir ao salón, sentarme, quizás tomar unha bebida ou algo e relaxarme un momento e mirar po mar. Está claro que as bateas teñen un papel moi protagonista na túa casa. Ven de largo, ven do propio concepto do proxecto. Toda a madeira é madeira reciclada, as bateas daqui da ría. Esta madeira de dentro de bateas tamén? Toda dentro dentro do paquete da madeira reciclada das bateas. Pasou máis de 25 anos no mar. Este salón, en realidad, non ten nada super especial. Simplemente está moi orientado ás vistas. Non é cousa de diseñar algo moi concreto, sino poñer o espacio a servicio das vistas e da relación das persoas e nada máis. Tamén a mesa é un encargo especial, é unha cama japonesa. Ten un toque zen, non? As lámparas daqui do salón están feitas simplemente con tiras de LED, están integradas na propia madeira do techo. Aquí nesta parte do estudio, como podedes ver, hai un espacio que é o espacio de relación. Está o lucernario. Como vedes, é o espacio onde a luz natural difumínase co hormigón e para min esa é unha cousa moi importante. Isto é unha chemenea que marca unhas liñas moi transgresoras dentro do salón. Digamos que o volumen resolve un pouco o conflicto xeométrico entre o volumen público do salón e a parte privada da casa. Este é o comedor, tamén orientado hacia as vistas. Eu xa volvín a localizar madeira das bateas por Sí, aí. sempre está moi presente tanto no diseño das propias sillas como na propia mesa. Ten a peculiaridade de que si levantásemos o cristal entre dous, caerían ao suelo. O sea que a estabilidade da propia mesa é gracias ao cristal. Ou ser daqui que non che guste os mesillóns sería un delito. Sí, compro o mexillón por sacos. Bueno, cun fregadeiro como este non me extraña que ti compres os mesillóns por sacos. É un fregadeiro industrial, podes traballar moi ben, bueno, pois para limpar os mexillóns ou para limpar un bo pescado, non? Este é o punto de control de toda a casa. Non podo relacionarme con prácticamente todo o mundo, incluso cando estou cociñando, non? Cando queremos baixar a comer e temos un montón de xente, pois chamamos a todo o mundo. Subimos ahora a parte privada, pero pasamos por
por as escaleiras. Aquí temos un pequeno cuarto baño e, como vedes, esta porta ten a peculiaridade de que non solamente é a porta do cuarto baño, sino que tamén podemos cerrar a parte privada. Pasamos agora á habitación principal. Como vedes, o baño está integrado no espacio, está aberto, todo o frente é en armario, está aberto tamén hacia as vistas. O baño ten algo un pouco especial. Bueno, trátase dunha bañeira de flotaterapia. Podes flotar completamente na bañeira. Teño que decir que é moi relaxante. Tes a túa almohada flotante e a verdade é que é un luxo unha bañeira deste tipo. O cuarto de baño desta habitación, que témolo aquí ao lado, é que está feito todo en cristal. A intención deste cuarto de baño, dado que xusto na parte do outro lado temos o lucernario das escaleiras, a intención era conseguir unha iluminación moi relaxante. Baixamos o apartamento que temos na parte baixa. Tes a túa pequena cociña, un baño e dúas habitacións tamén. Hai un xardín vertical que actúa como filtro natural para o sistema de ventilación da casa. Está feito con musgos e con helechos, conviven con raíces unhas bacterias que purifican o aire de maneira natural. Entonces, este é o filtro, non é unha cuestión estética, simplemente é o filtro natural para o sistema de ventilación da casa. Pasamos agora ao xardín. Non é moi grande, é un xardín pequeno. O máis importante é ter as vistas ao frente e poder disfrutalas tanto desde o salón como tamén desde o xardín. Tamén eres de navegar, ti? Temos un barquiño pequeno de vela lixeira e gustanos moito andar pola ría. Sí. Bueno, Iñaki, deixámoste disfrutando da túa fantástica casa. Moitas gracias pola vosa visita. Estades invitados a volver cando queirades. Foi un placer. Gracias.